Boas noites. Folga na sanidade pública que durará 2 días. Os profesionais sanitarios galegos están chamados a secundar un paro en contra dos recortes e da privatización e a favor dunha sanidade pública de calidade. Protestan contra os copagos, a falta de contratacións, as xubilacións sen cubrir, a merma de plantel nos centros e o incremento da súa precariedade laboral e a posta en marcha das áreas de xestión clínica. A folga está convocada polos sindicatos CIGA, Comisións Obreiras, CESM e Omega. Dende a CIGA apuntan que as medidas do Goberno van encamiñadas a un cambio do modelo sanitario que afecta a todo o sistema e aos seus traballadores, pero sobre todo aos doentes. Segundo os convocantes, o seguimento do paro foi de máis do 83% en toda a comunidade autónoma, mentres que a Consellería de Sanidade o cifra nun 21,85% para a quenda de mañá e nun 29,53% para a quenda de tarde. As mobilizacións seguen mañá en toda Galicia. En Lugo, unha concentración sairá ás 8 da tarde do edificio da Xunta ubicado na Ronda da Muralla. Reclamamos nestes 2 días de folga e, sobre todo, que nos vexan combativos ante un cambio de modelo sanitario que non só afecta ao persoal facultativo, afecta a todo o sistema sanitario e a todo o persoal e repercute directamente na atención aos doentes e tamén nas condicións laborais das traballadoras e traballadores por un igual. Quizás sea aínda maior a consecuencia futura para os doentes que realmente a nosa propia reivindicación laboral neste momento. A Lei de Garantías, parecenos que se lle facilita de comer á privada, parecenos unha lei que só prima aquelas persoas que teñen diñeiro para pagar previamente as súas intervencións en centros que non son sanitarios e esqueceron garantir unha asistencia universal, gratuita e igualitaria e equitativa para os usuarios e usuarias. Entón, parecenos desastrosa e moi tendenciosa, quero dicir, con toda a intención, feita con toda a intención. Estamos bastante satisfeitos do seguimento da folga. Hai servicios enteiros que pararon, como son o Servicio de Radioloxía, a CMA, que é a Cirurxía Maior Ambulatoria, hai intervencións que non se fixeron, como as de ollos ou de neurocirurxía, extraccións tamén está parado. Despois, dado a que temos unhos mínimos abusivos, pois a hospitalización é moito máis difícil de seguir a folga, porque na maioría das unidades os servicios son completos a mínimos, non? Así como urxencias, as unidades que son servicios centrais. Entón, aí xa non conta a vontade do traballador, sino esos servicios que están impostos desde a Administración. El seguimiento de la huelga está siendo masivo. La verdad es que está reflejando el desencanto general de todos los trabajadores, en concreto de los médicos, y creemos que esto es un mensaje a todos los directivos, a toda la gerencia, para que empiecen a hacer los cambios necesarios para que esto no siga así. En principio, por nuestro colectivo que representamos, en general, que es el de los médicos, y te puedo decir que la queja fundamental es poder hacer nuestro trabajo en las mejores condiciones posibles. Es decir, cuando uno está en su trabajo y no dispone de todos aquellos medios o le ponen cortapisas para poder llevar a cabo sus objetivos y sus finalidades, pues uno no se encuentra a gusto. Y cuando uno no está a gusto en su trabajo, pues hay problemas. La incidencia en los recortes sobre todo se nota en la contratación, ¿no? En la contratación de aquellos que no tienen plaza, por desgracia, en la oferta de empleo público, en muchos detalles, en las urgencias, en la saturación de las consultas. A Pokémon meteuse hoxe no debate sobre o estado do Concello de Lugo. Durante os primeiros minutos do seu discurso, o alcalde José López Orozco fixo referencia ao caso Campeón e dixo que na Pokémon demostrará de novo a súa inocencia, como xa fixo anteriormente. Tamén dixo que comprende a presa dos que piden a súa dimisión por estar imputado, pero que iso non o alonxa das súas responsabilidades diarias. A este respecto, o voceiro popular Jaime Castiñeira foi moi crítico e díxolle a Orozco que non merece seguir sendo o alcalde dos lucenses. Doutra banda, o nacionalista Antón Bao pediu que se despexe canto antes a néboa da investigación xudicial. Outros puntos que centraron o discurso
discurso de López Orozco foron a defensa dos servizos públicos e do gasto social fronte aos recortes. Non quero esquecer as vicisitudes xudiciais polas que estou a pasar e polas que paso o Concello. Unha vez máis, como fixen no caso Campeón, defendín e defendo con total rotundidade a miña máis completa inocencia de calquera acción reprochable e terei a oportunidade de demostralo outra vez. Eu podo comprender a presa de algúns que piden a miña dimisión polo feito de estar imputado, pero que comprendo os motivos non significa que elimine o meu compromiso. Nin me afecta, nin me alonxa das miñas responsabilidades diarias cos lucenses e cos problemas da cidade. Estamos a defender a política do público, a que non recorta servizos porque non deben ser exclusivos dos que teñen máis recursos. A crise levou ao cambio de modelo sobre o que se construíron os servicios e este goberno municipal foi pioneiro en tomar medidas de axuste. Pero entendemos desde o primeiro momento que había que protexer os servizos, que son, sin dúbida, noso principal ben colectivo. Non caemos na política fácil do recorte, no discurso derrotista que leva a permitir que os servizos públicos os regule o mercado, baixo o señuelo da austeridade e do aforro, buscando titulares efectivas cos recortes dos salarios dos alcaldes e concelleiros, o Goberno central está a punto de facer unha voladura controlada da administración local, cando esta ten demostrado a súa eficacia na xestión cercana das necesidades e sendo a que ten a menor débeda de todas as administracións do Estado. Segundo publicou esta fin de semana El Progreso, a Fiscalía de Lugo pediulle ao xulgado de instrucción número 1 que cite a declarar en calidade de imputada a Marta López, responsable de persoal do Concello de Lugo. Sería dentro da instrucción da denuncia que o sindicato CIGA interpuxo contra ela por un suposto delito de prevaricación. A denuncia foi interposta polo que a CIGA considera un uso delictivo do silencio administrativo por parte do Servizo de Persoal para favorecer a policías locais, membros do sindicato CESIF, na reclamación de pluses aos que nun principio non terían dereito. O asasino da nena vilalbesa Maruchi Rivas, José María Real, e o violador do Estilete, Félix Vidal, sairán libres sen que exista un modo legal de controlalos e sen que ninguén poida asegurar que o tempo que estiveron no cárcere e as terapias mitigaran os seus impulsos violentos. Así o publica hoxe El Progreso. Todo apunta, ademais, a que quedarán en liberdade nos vindeiros días. A Audiencia Provincial xa recibiu hai un par de semanas as peticións de ambos para que se lles aplique a anulación da doutrina Parot. Semella que o máis probable é que non quede máis remedio que liberalos, ao igual que ocorreu con dúcias de terroristas e delincuentes sexuais en toda España. Ademais, non poderán ser controlados a pesares do elevado perigo de reincidencia que presentan as súas condutas persoais. Condenado a 9 anos de cárcere, o home acusado de violar a unha muller nun garaxe da capital lucense despois de pedirlle diñeiro. Foi condenado a 9 anos como autor dun delito de agresión sexual e outro de roubo en grao de tentativa. Durante o xuízo celebrado na Audiencia Provincial o 21 de outubro, o home recoñeceu que abordou a vítima con intención de roubala, pero negou a agresión sexual. Tamén intentou xustificar a súa actuación alegando que pasaba unha mala racha porque nesa época fora imputado tamén polo homicidio da súa sogra. Ademais da pena de cárcere, a Audiencia Provincial tamén o condea a indemnizar a vítima con 18.000 euros por lesións e danos morais.
As provincias de Lugo e Ourense están en alerta amarela por baixas temperaturas. Estes días as continuas xeadas e o tempo seco fixeron que a temperatura descendera ata os 7 graus baixo cero en varias localidades da provincia lucense, como por exemplo Sarria, Vilalba e Bóveda. Pero se falamos de Galicia, aínda houbo temperaturas máis baixas. Na localidade ourensá de Calvos de Randín, deuse a mínima máis baixa da comunidade con 10 graus baixo cero. E semella que este clima aínda seguirá con nós uns días, xa que as mínimas aínda poderán rondar entre os menos 4 graus e os menos 6 graus nas vindeiras horas. Victoria esta fin de semana do Breogán ante o Melilla. Os lucenses dominaron o encontro no Pazo dende o primeiro minuto ata deixar o marcador nun contundente 82-63. Así, a falta de 3 xornadas para a conclusión da primeira volta da Lefouro, o Breogán é o terceiro clasificado e, polo tanto, volve a contar entre os conxuntos que aspiran a disputar a Copa Príncipe. Os lucenses incluso poden optar ao liderato na vindeira xornada na que visitan o Quesos Cerrato Palencia. Para iso terían que gañar e o Leima Coruña tería que derrotar o líder, o River Andorra. O bo xogo e a actitude do Breogán deixaron lonxe as últimas derrotas contra o Cocinas.com e contra o Planasa Navarra. Nesta aplastante victoria sobresaiu o equipo en xeral, pero tamén sobre todo Diouf. Tamén hai que ter en conta que o rival, o Melilla, entregouse a derrota case dende o primeiro momento do partido. Non amosou nin intensidade, nin ganas, nin capacidade para inquedar os de Lisardo Gómez. Como nota curiosa, reseñar tamén algo que notaron os xogadores, pero tamén especialmente os afeccionados. A posta en funcionamento da calefacción que posibilitou que o público puidera contemplar o partido sen necesidade de utilizar polares e todo tipo de prendas de abrigo, como viña sendo habitual ultimamente no Pazo. Dunha victoria pasamos a outra. En fútbol sala destacou o Azcar, que venceu con rotundidade o Jaén na pista deste último. O Azcar xogou un bo encontro. Esta foi a primeira victoria dos lucenses nesta temporada lonxe do seu feudo. Amosaron a liña de partidos anteriores cun equipo ordenado, serio defensivamente, cun Mendiola moi seguro debaixo dos paus e que soubo aproveitar as súas mellores ocasións. Así rematou ademais o partido coa portería a cero por primeira vez nesta temporada. O comezo do partido non tivo un claro dominador, pero segundo avanzaban os minutos, os lucenses subían a súa defensa e complicaban a saída dos andaluces. Os goles puxéronos Chano, Cuco e Handri. Despedímonos con imaxes da cidade cuberta de xeada, como puidemos ver nestes días. Pero lembren que a información continúa, como sempre, no xornal El Progreso e no portal do grupo El Progreso galiciae.com. Que teñan moi boa noite. Vémonos mañá.